Ola a todos e a todas, a verdade estou ilusionadísimo de estar neste lugar, de ver a tanta xente querida, tanta xente coñecida e de poder compartir este momento pois con tantas persoas que aman e aprezan este lugar. Quen me coñece sabe que eu sempre improviso cando falo, quero dicir que nunca leo. Hoxe vai ser o primeiro día que o faga, porque creo que para un pregón pois non podo esquecerme de ninguna palabra, así que, bueno, traio un pregón escrito que vos vou ler, agardo que vos guste e, sobre todo, agardo que desfrutedes do día de hoxe. Bos días, amigos e amigas, que le dice a estar aquí con todos e todas vos neste primeiro pregón da miña vida. Síntome tremendamente honrado e moi emocionado dende que hai 2 meses me dixeron, dende a Asociación Cultural de Penas de Rodas, que este ano querían que eu estivese aquí, hoxe, abrindo e inaugurando nada menos que a 45 romaxe de Penas de Rodas. Aproveito para darvos novamente as grazas por este agasallo da vida tan fermoso. Que o primeiro pregón da miña vida sexa neste lugar tan fascinante e simbólico é algo que me parece máxico. Destas cousas que un sinte que nin soñando as antes podían ser tan perfectas. Estas rochas abraiantes son unha viaxe pola historia, pola natureza, polas lendas, pola fantasía, pola imaginación, por tantos terreos que me encantan. Insisto, que o primeiro pregón da miña vida sexa aquí paréceme un deses grandes azares da existencia. A todo isto mencionado, que xa é moito, súmaselle, ademais, outra circunstancia importantísima. Por estas terras, polo concello de Outeiro de Rei, están cando menos un cuarto das miñas raíces. Falan dos 8 apelidos vascos, dos 8 apelidos cataláns, e por aquí están 2 dos meus varios apelidos galegos, Parga e Lombao, os do meu avó materno Manuel, nacido en Robra, o que logo rexentaría o Café Bar Europa, actual Kennedy, da Porta de San Fernando coa miña avoa María, Focega. Nese cuarto das miñas raíces hai moitos lugares especiais para min. Diría que como mínimo dende a propia localidade de Parga ata xustamente a Porta de San Fernando, en Lugo. Unha liña imaxinaria que atravesa gran parte da Terra Chá, unha das comarcas galegas que sen dúbida sinto máis parte da miña identidade e que ademais me emociona polas súas paisaxes e pola súa riqueza natural e patrimonial. Non por casualidade, fonte de inspiración para tantas e tantos poetas, escritores e escritoras. Moi preto de aquí non só está o lugar onde naceu o meu avó, tamén está a casa dos meus curmáns Luís e Nicolás, en Cabanas, a que de neno consideraba a miña aldea a falta de ter eu a miña propia. Os meus 4 avós eran da provincia de Lugo, Foz, Outeiro de Rei, Ribadeo e Baleira, pero todos eles migraron, 2 a Lugo e 2 a Bos Aires. Por iso Cabanas foi para min outro lugar máxico, como as Penas de Rodas, do meu percorrido vital. Outro lugar así foi a casa dos meus outros curmáns, Adrián e Brais, preto do Piago, outro sitio que é, como dixen esta semana nas redes, un dos meus paraísos escollidos. O meu lugar favorito da comarca para bañarme no río e outro dos lugares ao que sempre intento levar a turistas e visitantes. O Miño e o Ladra, a Insua de Seivane e a Ponte Colgante, a Olería e o Bosque Máxico de Bonxe, Santa Isabel, a Casa Museo Manuel María, a Cestería de Idoia Cuesta, Silvarrei, a ruta polas Insuas de Rábade. Son moitos os lugares próximos que están no meu corazón. Pero hoxe o centro do universo está nas Penas de Rodas e, por suposto, quero adicarlles un especial aloumiño de agradecemento por deixarme estar aquí falándovos. Sinceiramente, non teño memoria de cando foi a primeira vez que estiven aquí. O único que sei é que foi hai moito tempo, e que aquí estiven milleiros de veces, especialmente nestes 10 anos do meu regreso a Lugo, agora que teño coche que me desprazo con máis liberdade aos lugares que me gustan. Si podo imaginar que a primeira vez que estiven aquí foi seguro coa miña nai, outra namorada de Outeiro de Rei como a min. Viña todas as semanas a mercarlle leituga e verduras a unha señora, unha vez ao mes a cortar o pelo, eu tamén, coa súa curmá Carmencita, a Cabanas, as casas de distintos parentes da zona, e nesas viaxes foi como eu comecei a descubrir lugares incribles como este no que estamos. Quen trouxo aquí estas rochas? Foron humanos, foron animais, foi a natureza? O feito de que a disposición das penas teña relación con eventos astronómicos como os solsticios
a min faime intuir que pode ser a primeira das opcións, sen descartar as outras. Logo está o porqué. Por prehistórico, o porqué. Fálase da procura de achegarse máis ao ceo, do valor sagrado vencellado a culturas prehistóricas que rendían culto ao sol, á natureza e aos ciclos agrícolas, de simbolismos relacionados coa fertilidade, a terra, o cosmos, moi máxico, non? En todo caso, con seguridade estamos falando de longevidade, de antigüidade, de historia, de moita historia. E ese é un inmenso valor que teñen as penas de rodas, o valor de transportarnos no tempo, de facernos fantasear e trazar infinitos camiños dende o pasado ata o presente. Algo no que os galegos, pobo moi antigo, somos ben expertos. Que maravilla estar aquí, polo tanto, que maravilla estar aquí festexando, polo tanto, a nosa historia, a antiga e tamén a contemporánea. Con 45 anos cumpre a romaxe, que comezou no ano 1980. 40 cumpro eu en setembro. Podería dicirse que somos dun tempo, non? Creo que todos e todas debemos darlle as grazas aos organizadores e organizadoras desta gran festa recuperadora da memoria colectiva, defensora da nosa identidade, da nosa natureza, da nosa historia, do noso patrimonio, da nosa cultura, do noso xeito de vivir e divertirnos. Levo xa 21 anos no mundo do turismo, dos cales 4 vivín en varios países do estranxeiro e outros 17 en Galicia. Xa dende antes de comezar este periplo, tiña moitos convencementos sobre o valor da nosa terra e da nosa cultura, pero este tempo axudoume a consolidalos e fortalecelos ao ir sumando experiencias e vivencias. Temos un territorio inmensamente rico en patrimonio histórico, natural, gastronómico, cultural, e as nosas festas e celebracións son unha gran salvagarda para moitos deles, e tamén un patrimonio de por sí. Festas como a romaxe fan identidade, fan pobo, tenden pontes, tecen rede e fannos máis ricos. Grazas por facerme hoxe parte da gran historia desta celebración e deste lugar ancestral que nos conecta co máis profundo do noso ser e da nosa existencia. Desfrutade a pleno deste gran día e, como se di sempre, de hoxe nun ano. Viva a romaxe de Penas de Rodas! Muy buenas, estamos hoy aquí en Penas das Rodas, en Outeiro de Rei, con Alejandro González, técnico en marketing, guía turístico y conocedor, como buen argentino, de la gastronomía de su país. Háblame de esas empanadas que compiten con las de Galicia. Bueno, ¿qué tal? ¿Cómo están? Primero que nada, hay que hacer una diferencia importante entre lo que es las empanadas y las empanadillas, como le dicen aquí. Que, a ver, es como que siempre hay un poco de pica y un poco de diferencia, pero a fin de cuentas, lo importante es el relleno. Tenemos tipos de empanadas, por ejemplo, de carne cortada a cuchillo, carne suave, no sé, otras más tradicionales como la de jamón y queso o de pollo, pero siempre hay variedades locales también, ¿no? Si nos vamos, por ejemplo, para el norte, o bueno, mismo también para el sur, hay otras variedades que se agregan como la bondiola, el salmón, bueno, nada, muchísimas variedades. Oye, ¿qué es lo que le ponen en Salta? Bueno, en Salta es curioso el caso porque hay, no solo en Salta, sino en el norte más bien, hay una rivalidad entre algunas provincias entre lo que lleva, si lleva aceituna o si lleva papa, o si no, o la mezcla de ambas. Entonces, bueno, cada provincia tiene su, digamos, su forma de prepararlas, su forma de hacerlas. Lo que pasa es que, claro, nosotros a lo que vosotros llamáis empanadas le llamaríamos empanadillas, ¿correcto? Claro, sí, pero dan la sensación de que es algo como más pequeñito. Pero honestamente hay empanadas que son bastante grandes, digamos. Y el otro tema que difiere mucho es el tema de la masa y la preparación, digamos, del relleno, que es lo más importante. A ver, después de vivir un tiempo aquí en Galicia ya me acostumbré a decirle empanadillas y empanadas, pero está esa cosa local que a veces se me escape un poco volver a decirle empanadas.
Pues muy bien, ya hemos quedado un poco claro, multitud de rellenos, Sí, de preparados y nada, cuando digáis empanada en Argentina, pensad que es lo que entenderíamos como empanadilla en España. exactamente. Muchas gracias, Alejandro. A ti, que tengas buen día. Moi boa, seguimos aquí nas Penas das Rodas en Outeiro de Rei e tocaba tamén entrevistar a organización e temos aquí a dúas persoas da directiva, incluída a presidenta. Presentádevos, por favor. Eu son Alba Sánchez, a presidenta. Eu son Laura e son vocal. Moi ben. Contádeme que estamos no 45 aniversario desta romaxe. Para que se fai esta romaxe, con que obxecto e a súa historia? Vale, pois esta romaxe xurdiu de unha asociación de veciños que en principio empezaron con un grupo de baile regional, despois, bueno, pues viñeron ata esta área recreativa e decidieron limpar, plantar, bueno, pues pinos, algún carballo, salgueiro, bueno, árboles autóctonos, e a partir de aí foi xurdindo. Antes, por exemplo, non había mesas de pedra, fixeron os canteiros do pobo, bueno, ata chegar hasta ahora, dende o 80, pois levamos facendo a romaxe, Pero por que gusta tanto este sitio, as Penas das Rodas? porque é precioso. A ver, é un sitio no que as familias veñen os fines de semana, podes facer en épocas de que non haxa problemas coa queima, podes facer o churrasco, podes xantar aquí debaixo dos pinos na sombra, a verdad que é un lugar enclave moi bonito, un espacio natural. Bueno, o que os nenos non teñen ningún tipo de perigo en canto aos coches, poden correr, xogar o balón, poden facer 50.000 actividades. Tamén temos ruta de BTT, entón, se queres ser aficionado á bicicleta, tamén podes vir coa bicicleta, ter ruta de senderismo, hai milleiros de cosas que facer, Teño que preguntarvos, porque, ben, esta mañá houbo un roteiro de Guido Guía, que ademais foi o pregoeiro. Tedesme que dicir como se chamaba o dúo da sesión Bermú, que me encantou. Dúo Zafiro. Encántame a cumbia e o merengue. A verdade é que mesmo gravei algunhas cancións, espero que logo non teña problema YouTube. E logo ven un grupo do que son fan, que é Airiños Lorbazai. A música é algo tamén o que está vencellada a esta romaxe dende hai moitos anos. Sí, porque, como xa dixen, empezamos con un grupo de baile folclórico. Obviamente tamén tiñamos un grupo de percusión que, bueno, ao final, pues, por diversos motivos desapareceu. O sea, o grupo en sí non, pero sí que cambiou de nome, xa non é de Penas de Rodas. Tuvemos clases de percusión para ver se volvemos a reconectar ese grupiño de música, e a música galega é moi importante para nós, é a base tamén dunha festa como é deste estilo, non? Ben, creo que esta romaxe todos os anos o último domingo de xuño. O último domingo de xuño. Fai, pois, a mellor 7-8 anos, ata fai 7-8 anos era o primeiro domingo de agosto. O que pasa é que, claro, coincidía con moitísimas vacacións, o tempo, pois, maioritariamente das veces era bo. Entón, claro, a falta de xente tamén aí, pois, nos decidiu cambiar a data para este finais de xuño. Perfecto, pois entón hai que emprazarse xa a romaxe das Penas de Rodas de 2026, non? Correcto, sí. Ben, pois escoitade, moitas grazas, pasei non moi ben e agardo estar para o ano que ven. Nós tamén. Moi boas, seguimos aquí nas Penas das Rodas en Outeiro de Rei e aproveito que estamos no 45 aniversario da romaxe para preguntarlle ao actual alcalde José Pardo Lombao. Moi boas, José, que tal? Hola, boas. A ver, conteme, vostede acordase do primeiro ano que se fixo a romaxe aquí? Bueno, do primeiro ano casi non me acordo, pero sí, máis ou menos. É unha... Era todo bastante diferente, non? É unha cousa, ao longo dos anos como foi cambiando isto? Hai máis xente, hai menos? Hai máis xente, foi evolucionando, foi mellorando, foi habendo máis actividade e realmente mellorou bastante. Unha cousa, que poderíamos dicir sobre, por exemplo, o tema musical, que me teñen falado que ten habido aquí grupos importantes algúns anos. E alguna vez houve grupos moi importantes, sí. Teñenme falado algunha vez de Fuxan os Ventos, a Queña, Cristina Pato...
todo un grupo moi importante. Bueno, eso depende un pouco da organización, a organización é quen decide. Me parece que no 25 aniversario fixeron unha cousa así bastante con algún deses grupos importantes. E bueno, eu creo que tamén depende un pouco, supoño, por parte da organización da economía, porque a veces a economía decide cousas que ojalá non nos tivera que decidir, pero non hai máis medio. Sí, evidentemente se non hai cartos na caixa tampouco se pode gastar moito. Ben, unha cousa, pensa que os próximos anos isto vai ir a máis? Eu espero que sí. E unha cousa, vostede que xa ten algúns anos, a xente viña aquí ás Penas das Rodas antes? Sí, xa viña. Bueno, realmente o de antes de haber romaxes, se falamos de 60 anos para atrás, que eu teño máis, non recordo moito, porque además eu non son desta zona, son de outra zona do Concello bastante distante daqui, e cando empecé realmente a conocer isto foi cando me empecé a dedicar un pouco á política, con 20 anos e pico, 22, por aí 25. Entonces foi cando empecé a conocer un pouco este territorio e de todas formas eu creo que para o pueblo de Galloso Penas de Rodas sempre foi un sitio un simbolismo importante, con para eles un atractivo grande. O que pasa é que por non haber en esos anos dos que eu falo non había nin acceso para vir aquí, claro. Claro, no, iso dificulta moito. Claro. Ben, eu o que podo dicir é que o vexo bastante ben coidado, así que ben, a parte que depende das administracións públicas, creo que cumpre. Bueno, intentamos axudar, que eu creo que é para o que estamos, as administracións, a nosa obligación fundamental é axudarlle a xente. Cando alguén quere organizar unha romaxe, unha festa, pois as administracións tamén temos que estar aí. E temos que estar, sobre todo, poñendo infraestructura e colaborando cos organizadores, que é un pouco o que facemos. Eu entendo como que a administración, a súa obligación é colaborar ca xente, é o primeiro premisa que deberíamos de ter todos, non? Correcto. Pois ben, mire, doulle as grazas por estes minutos, agardemos que teñamos moitos máis anos de romaxe das Penas das Rodas. Espero que me poida fazer outra entrevista, xa non como alcalde, pero usted e eu, a mellor dentro de 20 anos ou algo así, que lle parece? A min pareceme perfecto. Pois a mí tamén. Entonces, emplazámonos aquí para dentro de 20 anos. Esperemos que poderá seguir facendo cuestións destas, eu evidentemente non sería alcalde, como é lógico, pero sí que me gustaría poder estar aquí. Esperemos que si, José. Moitas grazas. Gracias a usted.